Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Miriam Vidal, que é membro de Turbina Espacial, un colectivo de Boiro. Bos días, Miriam, gracias por vir ata aquí. Gracias por invitarnos. Contame un pouquiño como comezaches a vencellarte con Turbina Espacial. Cando empecé foi xa haberá 3 ou 4 anos. Si, máis ou menos, Turbina leva 5, eu levo dende o segundo, entón, si, 4 niños para xa. Empecé nun verán porque, por situacións da vida, digamos que era un verán no que estaba un pouco soa, e unha amiga miña contoume dese proxecto e un entrín para probar. Ao principio non tiña moi claro que me fora a quedar, a verdad, pero encantoume. Por que? Que atopaches ali? Que atopei ali? Honestamente, atopei xente increíble, que me abriu portas a novas oportunidades, que me ensinou e que me deixou ensinarlles tamén o que eles non sabían. Ao final, pois, crecimos xuntos como persoas, tamén nos impulsamos a facelo. Pareceme un lugar cheo de xente increíble, xa o dixen, e diferente, que é algo importante, xente fora do común, non sei como explicalo, sabes? É xente que ti ves pola calle e dis, unha persoa completamente normal, pero cando a coñeces non é así. Por que teñen de especial? Que facedes ali? Que hai de especial nese ambiente? Ser completamente libres. O que ten de especial ese ambiente que non, sempre dicimos, non hai temas tabús. En Turbina somos completamente libres. Cada un é como é, ten os seus ideales, ten os seus pensamentos, pero ali falase de todo, sexa o que sexa. Non hai temas tabús, non... Atopades un lugar, supoño, para falar das vosas cousas sin prexuizos. Completamente seguro. Así que animaríamos tamén a xuventude a que se una a vos. Completamente, por iso, Turbina. Que será un lugar seguro onde falar das Turbina é un lugar seguro, un lugar para crecer, completamente. E canta xente sodes ahora mismo en Turbina? Agora mismo, moitísima. No grupo, temos un grupo de WhatsApp, claro. Entón, no grupo hai moitísima xente, hai polo menos 60 ou mellor. Claro que non participamos todos os días. Hai xente que o mellor leva sin vir uns meses, que ven menos, outra que ven máis. Polas cousas que sexan, temos xente traballando, xente estudando fora, xente que quedou en Boiro, que parou a no marcha, así como xente que volverá, pois. Pero que participemos de normal, ao mellor somos uns, 20 ou 30 perfectamente, igualmente, ainda somos. E sodes socios, pagades unha cuota ou é algo gratuito? Non, é algo completamente gratuito. Algo que Jaime, o... De cultura, non? De Claro. Boiro. O que leva iso, busca con Turbina e ademais un espazo para que os que formamos parte diso podamos acceder a certas oportunidades. O sea, máis que nada, ter todas as mesmas oportunidades independentemente da economía que teñas. É algo que sempre tivo claro e que sempre repetiu. Porque que facedes? Contalle un poquinho a xente. Que se fai en Turbina? En Turbina realizamos actividades cara ao público, como poden ser o Túnel do Terror, que é unha actividade completamente nosa. Este ano, o 31 de outubro, fai uns días, foi a 5ª edición. Tamén axudamos na Gala de Benestar Solidario, en Nadal. Un ano axudamos nos premios Benestar Social, fomos os que os presentamos. Despois, actividades que teñamos tamén 100% nosas cara ao público, as Raíñas Magas, que foi unha iniciativa que tivemos, que é, pois, os 4 de xaneiro de cada ano. Antes da cabalgata dos Reis, pasamos as Raíñas Magas polos concellos de Boiro e Pretos a Boiro para visitar aos rapaces. Foi unha boa iniciativa, hai xente que está máis ou menos de acordo, pero sale bastante ben. Dis que está máis ou menos de acordo, atopades a oposición de algunhas das actividades que facedes? Sí, no das Raíñas Magas, sobre todo, sí que, pois, no seu momento tivemos moita controversia no tema de que fóramos mulleres, porque, dicían que íbamos confundir os rapaces, pero os rapaces non se confunden. Os rapaces van contentos a vernos. Bueno, home, claro. Non sei cada canto vos reunides ou se funcionades máis por WhatsApp, como vos organizades? Temos días de reunión que suelen ser os mércores e os xoves de cada semana, aínda que pola semana vai menos xente actualmente, porque, como xa dixen, pois
hai xente estudando fora, hai xente traballando, hai... Entón, mércores e xoves de cada semana, e os segundos sábados de cada mes, ou os primeiros, agora non o teño moi claro, pero como que sábado sí, sábado no, tamén, pois, E que vos reunidos nos encontramos. no local social ou onde? No centro social de Boiro, no Leña Verde, na parte de abaixo, onde estaba o carteliño de metro, que caeu. Aí, temos o noso propio espazo, de feito por nós, decorado, temos unha parede de cas nosas firmas, incluso. Tampouco hai cargos, verdad, en Turbina? Sodes todos iguais, non hai un presidente, un vicepresidente... Non, todos ocupades o... Empezando o grupo, bueno, cando empezou Turbina, non había cargos. Agora mesmo tampouco é que os haxa, pero estamos mirando de convertirnos nunha asociación. E para iso sí que temos que, pois, digamos, seleccionar a unha persoa que sexa presidente ou presidenta, tesoreiro ou tesoreira, etc. etc. Pero máis que nada eso para papeleo, porque a hora da verdade non hai nadie que este por encima de outro, nin siquiera Jaime. E o nome? Sabes un poquinho de onde ven isto de Turbina Espacial? Porque é moi curioso. Pois a verdad é que iso non o teño moi claro. Bueno. Pero sempre me provocou moita curiosidade tamén. Bueno, podedelo falar un día tamén, seguro que Pois os que estuveron desde o principio teñen unha explicación. Neste tempo que levas formando parte de Turbina, que aprendiches? Que dirías que che aportou? Unha das cousas máis importantes que aprendín, que é algo que xa deberíamos levar todos de base, claro, pero non é así, é a non xulgar a primeira vista, sabes? É o que che dixen antes. O mesmo que ti ves unha persoa pola calle e pensas que é normaliña, e logo coñécela como coñecín eu a esta xente en Turbina, ves que non é así, pero no bo sentido. Tamén tendemos moito a... Unha cousa que me enseñou Turbina moi boa con isto, a veces eu vía pola calle, ou veo aínda hoxe pola rúa, a pesar de habelo aprendido, non? A xente que a simple vista é moi diferente a mí, ou aparenta selo. Entón eu penso, vale, é unha persoa completamente diferente a min, así que se vexa, non é unha persoa ca que me levaría ben, coa que podería facer o mellor as cousas que fago cos meus amigos. Sabes, refírome, ao mellor tes a oportunidade de coñecer a esa persoa e dis que non, ou negaste ou non queres porque crees que non vai cuajar a relación. En Turbina forzámonos, non nos obligamos, pero sí que estamos, de certa maneira, forzados a interactuar con todo o mundo. Hai quenes se levan mellor, hai quenes se levan peor, tampouco che vamos pedir que se alguén se cae, bueno, ou non che cae moi alá, sexas o seu amigo da alma. Con que haxa respeto, ben. Sí que é verdad que nos levamos todos bastante ben, pero bueno, o que che digo, sempre hai roces, sempre hai un pouco de todo. Pero Turbina demostroume que incluso a xente que eu vexo a simple vista e penso, igual con esta persoa non iría tan ben, non cojaría tanto, sabes? Sí. Ao mellor acaba sendo a persoa ca que mellor acabo. E tedes algún rango de idades? Por exemplo, cal sería a persoa máis nova e a persoa máis maior que está en Turbina? A persoa máis nova agora mismo creo que ten 14 anos, pode ser. Algúnha tenemos de aí de 14, senón 15. A máis maior ten, non sei, 24, creo, sí, 24. Bueno, entón é bastante amplio. Sin contar a Jaime, xa está por fora. Claro. Pero sí, o rango de idade parte dende a máis pequena que houbo no seu momento no que se puxo, que está en... Bueno, a máis pequena que temos terá 14, 15, pero o rango creo que está en 13. E para arriba, na máis maior, que antes creo que estaba, non me fagas moito caso, creo que estaba un pouquiño máis baixo, pero entrou este mozo, sin coñecer o do rango de idade, e, bueno, digamos que igual se fixe un pouco a vista gorda, e puxémolo a Claro, partir porque de aí. tedes algún límite ou en principio non, para deixar entrar? Claro, sí, esa idade, a idade do máis maior. O máis maior. Falábamos antes do Túnel do Terror, que é unha iniciativa vosa propia. Sí. Quería che preguntar que tal resposta tuvo esta edición?
boa, como todos os anos, aínda que sí que é verdade que desafortunadamente parece que houve un pouco de menos xente, pero tamén consideramos que foi pola choiva. Ese día chovía bastante. O primeiro ano tamén choveu, pero non é o mismo, claro, algo que é novidade completamente, algo que xa sabes como é, xa sabes de que vai, aínda queres ir a velo. Viu a vernos moitísima xente, eso non significa que fora pouca, foron máis de 600 persoas. Caramba. Pero sí que foi un ano no que consideramos que houbo menos que outros. E canto tempo vos leva organizar todo? Porque supoño que tedes que estudiar, tedes que facer moitas cousas, e sacades tempo para a asociación. Claro, nós en Nadal facemos acampadas, porque é outra das actividades que temos. Entón, no do túnel do terror, xa o empezamos a plantear nas acampadas, en algunhas reunións que temos, xa empezamos a falar diso e a facer chiva de ideas, ¿no? Para ver que sale. Ui, perdón. A partir de aí, unha vez se acaba a acampada, xa é empezar completamente con iso. Igual podemos facer outras cousas polo medio, pero no que máis centrados estamos en eso. E tendo en conta que a acampada é en decembro, pois de aí ata outubro. Carai, pois todo o ano prácticamente traballando neso. Jolín. Ainda que non nos vamos a enganar, traballamos máis contra o último mes. Bueno, como todo sempre, cando vai chegar o momento. Tamén, lin que tiñades a idea de reactivar Radio Boiro, non sei en que punto está isto. Sí, falamos durante moito tempo diso, sí que é algo que queremos facer, temos a idea completamente montada. Xa estamos en proceso de adaptar un sitio no Centro Social de Boiro, na planta de arriba de todo, para poder facer nós aí a nosa radio. Hai xente de Turbina que xa ten grupos formados, que xa ten ideas de programas, de podcast, de todo. Entón, sí, é unha idea que está aí, que estamos levando a cabo, que, bueno, a veces acordanos máis, a veces acordanos menos, pero sí que está e sí que se fala moito. E esperamos facelo pronto. Pronto, bueno, deixámoslo aí. E algún outro proxecto así que teñades en mente que me poidas adiantar? Algúna cousa, algunha novidade que vayades a facer? Pois agora mesmo creo que non. O que temos é o mesmo, actividades próximas que teñamos, pois na Gala Solidaria, pero son cousas que xa dixéramos que tiñamos, na Gala Solidaria de Nadal deste ano, si precisan a nosa axuda outra vez, aí estaremos. No Maion Vintage tamén, Eso que é un mercadillo en Boiro. Bueno, faise tamén noutros sitios, creo. Un mercadillo en Boiro que... Como explicarcho? Vintage. Sí, de cousas vintage, non? Sí, e axudades ali, basicamente. botades unha man. No, cada un ten o seu posto e nós participamos con o noso propio posto. Facemos cousas a man, ademais. Vendemos chaveiros, pulseiras, platos... Bueno, os platos son típicos platos de pulpo destes de madeira, pero facémoslles dibuxiños. Despois tamén temos marcos, marcos destes de colgar, de decoración, sabes? Non marcos de fotos, non me salía. E Jamabits, non sei se sabes o que é. Son... A ver, como te explico, perdón. Non te preocupes. Os Jamabits son... Bueno, digamos que é como un xogo para rapaces, A min encanta mesmo. Que tratase dunhas peciñas así pequenas de colores, cunhas como láminas transparentes, como con puntiños que sobresaen. Entón, ti vas metendo as pezas nos puntiños, cos cores, e facendo formas. E despois plánchalos, e xa está. E quedache, podes metero para un chaveiro, para... O sea, que facedes todas esas cousas a man e vendedelas ali nese mercadillo. Ese mercadiño cando é? En maio contra principios. Cada ano poñen unha fecha, tamén depende do tempo que faga. Eso. E que notades desde Turbina que necesita Boiro, por exemplo? Algo que falamos moito é de que a Boiro igual lle viña ben, porque espazos para rapaces pequenos, refírome, hai moitos. A hora de o mellor empeza a chover e para que non teñan que estar encerrados na casa, por exemplo, hai parque cuberto, hai... Pero en cambio para adolescentes, para xente máis
nova, non máis nova que un rapaz, pero sí que adolescentes, vaya. Non hai tantos, sabes? Cando chove non temos tanto sitio onde meternos igual. Entón sí que se fala moito de que igual era bo ter un sitio sí. onde xuntarvos, non? Nestes temas que falades vos ali, pois cal sería o tema que máis sale, o tema que máis tratades, o que máis vos preocupa a vosa xeración? Que falemos en turbina? Sí. Pois non estamos seguros de si podemos dicir que é o que máis preocupa a nosa xeración en xeral, pero unha das problemáticas que máis nos preocupa a nós, que se fala moito en turbina, ou polo menos eu creo que se fala moito, aparte de todo o tema de violencia, eso obviamente. Tamén o tema de que a sexualidade sexa un tema tan tabú do que non se poida falar todavía con total liberdade. Sí que é verdade que, pois, tendo en conta a época de agora que a época de antes, obviamente hai moito máis coñecemento sobre iso, hai moita máis. Pero aínda non está ben visto de todo e creemos que o feito de falar con completa liberdade, con completa confianza, sin tabú, sin nada, sobre o tema da sexualidade é a primeira base para reducir moitos outros problemas. Quero dicir, se non falas con liberdade, que creo que xa o repetí moitas veces, pero é que é así, se non falas con liberdade, con confianza, se non falas diso como se fora algo normal, porque é o que é, ao final vas a convertir a sexualidade en algo que ti crees que non está ben. Valo ver dunha maneira que non é, e iso vai che levar moitas veces a situacións ou a problemas que, pois, nadie debería ter. Entón, sí que se falamos bastante diso, e de feito tiñamos a idea de facer unha especie de taller algún día en Boiro, ou días soltos, que se trataba de, pois, un pouco, non sei se algunha vez vistes isto de a rúa, un montón de xente sentados en sillas así en círculo falando dun tema, pois que cada día sexa de algo diferente e convidar a xente a que veña, que fale con nós, e queríamos que o primeiro día fose pois de sexo ou de sexualidade, sabes? Sentarnos aí e dicir, pois, falemos de sexo ou falemos de sexualidade, e que a xente se sentara e poderamos falar deso. Tamén che quería preguntar se, como mocidade, como a vosa xeración de xente nova, vos sentides valorados ou validados polos adultos, ou pensades que vos tratan un pouquiño regular? En Turbina hai moita variedade de persoas, xa xo dixen. Cada unha pode ter unha opinión máis firme por un lado, outra pode ter unha opinión máis firme polo outro, pero sí que somos persoas, en xeral, que sabemos o que é ter, pois, problemas, roces, co que é o mundo adulto. Entón, desde a miña perspectiva, claro, considero que sí que todos os que estamos en Turbina, ou casi todos, poderíamos estar de acordo en que non é que nos traten mal, para nada, pero igual sí que habería que buscar algunha maneira de entender que a adultez e a adolescencia non están tan lonxe, realmente. E incluso metendo no mesmo saco rapaces, tendo en conta sempre, claro, que non é o mesmo un rapaz de o mellor 7 anos que un adolescente de 17. Non vas a ter o mesmo trato con eles, pero ao que me refiro con metelos no mesmo saco é que non deixan de ser ambos persoas. Si ti pos a unha persoa de 83 anos, unha persoa de 27, unha persoa de 40, unha persoa de 17, unha persoa de 7, son todas persoas, todos merecen o mesmo respeto. Logo, que o trato non vai a ser igual con todos? Sí, pero non é mesmo un trato diferente pola idade ou por ese, ao mellor, relación pai-fillo, ou, pois, Jaime con nós, que Jaime é un adulto, pero non é o noso pai. E demostra, non nos trata como se fóramos os seus fillos, bueno, sí que somos os seus fillos, pero un poquinho. Pero non ten ese, como te explico? Ese paternalismo, non? Claro, esa
ese tal de impoñerse e dicir, vale, eu son máis que vos, eu mando, eu son o maior aquí. No. Jaime está bastante achegado a nós e sempre quere estalo. De feito, a veces é un problema. Por qué? Por qué? Quere interferir nas vosas En vez de convertirnos a nos en adultos, convertímolo en adolescente. Bueno. Claro, que sodes maioría Claro. e deslle pegar. Pero eso, non nos tratan mal, pero sí creo que todos estaríamos de acordo en que habería que buscar algunha maneira de entender que somos máis achegados do que parece. Bueno, tamén é unha idea ao mellor facer talleres cos adultos, non? Talleres para os adultos para falar entre vos e explicarlles aos adultos as vosas inquedanzas e como vos sentides, non? Digo, Eso sería unha moi boa idea, pero de feito non sei cando foi, pero houve un taller no instituto de IES Praia Barraña, no que estamos algúns, que foi de varios días, pero soltos. E separábannos en grupos, adultos, rapaces e adolescentes. Pero o último día era xuntarnos a todos. E, bueno, tivemos un debate sobre como estructurar a familia para que sexa unha convivencia pois máis boa, máis... Tivemos un debate, non foi mal, quero dicir, non é que nos acabáramos matando todos aí, non, foi bastante ben, pero sí que notei ese tal de é difícil contrastar, por decirlo de alguna maneira, a opinión ou a visión que pode ter un adulto a hora de como debe ser a familia perfecta, a convivencia perfecta, de como debe estar construída esa convivencia para que vaya ben a visión que terá, bueno, que teremos nós. Bueno, pero é bo facelo, é bo dialogalo, e vos estades abertos a este tipo de cosas. Completamente. Moi ben. Bueno, pois Miriam, temos que deixalo xa aquí. Moitísimas gracias por vir. Gracias a ti por convidarnos. Nada, e a seguir adiante con todas as vosas iniciativas e a seguir medrando tamén. Moitas gracias. Gracias. Gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.